Boas tardes, benvido ao Reventa Consello. Hoxe imos falar de posibles erros na entrevista. A veces imos tan nerviosos á entrevista que metemos la pata. Non pode ser. Tomade nota. 1. Chegar tarde. Mal empeza a entrevista. O entrevistador pode velo como unha falta de respeto. Pensará que tamén o faz cando traballas. Chega 10 minutos antes. 2. Non saudar ao chegar e despedirte cando marchas. Tes que seguir as normas básicas de cortesía. Gracias, por favor, bons días. 3. Non cuidar a imaxe. Queres parecer como un descuidado. Non me sexas porquiño. 4. Alargar a resposta sen necesidade. Canto máis fales, máis posibilidades tes de dicir algo que non te convén. 5. Non apagar ou silenciar o móvil. Que sone o móvil na entrevista. Dá a impresión de que non te importa o que fas. 6. Ir á entrevista con familiares ou amigos. Resta seriedade. Se precisa apoio, pode acompañarte un preparador laboral. 7. Preguntar cal é o soldo. Pensará que só che interesa iso, pero entre ti e máis eu sabemos que o diñeiro é unha parte importante. Verdad, Miguel? 8. Non masticar chicle. Pode parecer unha falta de respeto. Deixa o chicle para cando estás cos amigos. E ata aquí os erros máis comúns. Lembra o que non podes facer na entrevista. Si tes dúbidas, consulta a túa orientadora laboral. Si queres saber máis sobre como agasar nunha entrevista de traballo, estade atentos ao canal de YouTube de Down Galicia. Gracias por vernos. Unha aperta a todos.